Ola, que tal amigos e amigas? Son Adrián Salgado Nespereira, de primeiro de bacharelato, e hoxe quero falarvos dunha novela de suspense e intriga que me encantou. É obra de Domingo Villar, un vigués que naceu en 1971 e morreu en 2022, con tan só 51 anos, a causa dun infarto cerebral. Coñecido como mestre da novela negra, A praia dos afogados é a segunda parte dunha triloxía de novelas protagonizadas polo inspector Leo Caldas, na que o seu autor vai introducindo todos os ingredientes para que os lectores fiquemos afogados a ela e só ansiemos pasar as páxinas para chegar á resolución do caso policiaco. Todo comeza na pontevedresa praia de Panxón, cando o mar devolve o corpo sen vida dun mariñeiro que ten as mans atadas cunha brida de plástico. Leo Caldas, inspector da policía en Vigo, un home solitario e reflexivo que gusta do bo viño e da boa gastronomía, e o seu novo compañeiro, o zaragozano Rafael Estévez, máis impulsivo e agresivo, serán os encargados de pescudar sobre os derradeiros momentos da súa vida e mergullarse no ambiente mariñeiro. Tras averiguar primeiramente a identidade do finado, Xusto Castelo, alcumado o Rubio, e sacar conclusións coa autopsia e as observacións da intuitiva xente Clara Barcia, indagan sobre os que foran compañeiros seus, Xosé Arias e Marcos Valverde. Cando embarcaron ao bordo do Xurelo, un barco pesqueiro cuxo patrón, o capitán Sousa, mareiro afogado e ao naufragar en Sálvora, os dous policías teñen que aguzar o seu instinto de detectives para obter información de Alicia, a irmán do finado, dos supersticiosos e desconfiados mariñeiros dunha vila que non se atreven a contarllo todo. Así, averiguan que todo xira en torno á desaparición de Rebeca Neira, en decembro de 1996, nunha noite de temporal na que Xurelo buscara protección no porto de Aguiño. Falan con Irene Vázquez, quen acompañara ao fillo de Rebeca a presentar a denuncia por desaparición, co párraco don Fernando, quen lles dá unha foto dos mariñeiros, con Diego Neira, fillo da desaparecida Rebeca e que ata por momentos é sospeitoso porque pudiera vengarse. Cando pensedes que xa o tedes todo claro e o asasino é un dos sospeitosos, a novela dá un xiro que vos fará mudar de opinión, mantendo así a paixón por chegar ata o final e descubrir a verdade, a cal só sae a luz nas derradeiras páxinas do libro. Esta novela policiaca encantoume e non me defraudou, a igual que acontecera con Ollos de Auga. É moi doada de ler, e segue a chamarme a atención que antes de cada capítulo ven a definición dunha palabra, que logo aparece nel e que podería case resumilo, polo que acentúa a intriga e a curiosidade. O programa de radio Patrulla nas Ondas, no que intervén Leo Caldas, tamén dá moito xogo e dá pé a moitas situacións divertidas, ademais de que me rín moito co zaragozano Rafael Estévez, pois non acaba de entender as costumes galegos e a nosa retranca, ao responder a unha pregunta con outra. Parece un libro fantástico e xa teño ganas de rematar a triloxía. Resumindo, recomendable para quen lle gusten as novelas de fermentación lenta, no que nada é o que parece e ninguén é quen di ser. O mellor, como adoita acontecer, o final. Para min, un libro de sobresaínte. Ata logo, amigos!